e os pichas abaixo, pero, bueno, xa ten que ser... Bueno, hai 1000 maneiras de amarrar. Pero, si queres que o tomate sexa máis grande no mesmo espacio, o que tens que facer é isto, mira, plantas o tomate aquí, e en vez de entutoralo cara arriba, valo entutorar así. É case o doble de alto isto que isto. O seguinte tomate aquí, entutóralo para aquí. O seguinte tomate aquí, entutóralo para aquí. Que pasa cando a cabinca aquela? O seguinte tomate aquí, entutoro para aquí. O seguinte tomate aquí, entutoro para aquí. Vedes o que conseguín? Que pasamos de ter un tomate, mira, hasta é o tamaño do bolígrafo, pasamos de ter só este espacio, polo que sea, pola altura nosa, pola altura do invernadero, ou porque non queres que sea máis alto, e de ter que cortarlle o ápice, esta altura, a esta, mira, o doble casi. Na mesma altura, conseguimos que o tomate